segundo, imos representar un poema de Rosalía de Castro titulado Xan. Este poema trata dunha película, Xan e Pepa, que era moi diferente. Xan traballaba todo o día sen parar na casa e moi fora. Pepa levaba unha vida tranquila e como facía só o que lle apetecía. Pero ollo, xa nos di Rosalía que como un Xan só hai un de cada mil. E vai a misa cos nenos. E vai a ponta por auga. E vai o leite e o canto. Xan mete en Xan completo. Desos que a cada invierno polo menos. Busca Xan casi sempre do completo. Pepa, afortunada Pepa, muller do Xan que sabemos. Mentras eu me traballa, ela dá o treino teco. Cate les pencas o barco. E peiteos longos cabelos. Bota de millas galitas. Agora foi tomando para educar. Mira se hai ovos no niño. Bota un gallo na sonceita. El hambre, a nata, no leite, escolle e bota no neto, a comadre agachado, trae un baixo do martelo. Cando o Xan polo noite chega cansado e fomente, ele suspende as manos e ao ver un gran brille que por Dios non verolles moito, como xo mesmo se veio. Pois que tras de miradinho. Esquécete, déixate menos, que esta nai trae min, que bronca nun codero e o cabo vale dar comigo, no terror do cemiterio. Pois, seña Pepa, toma un trago de resolio que aquí teño e durme a mullerina, mentre os neniños se desconfortan. De vago, ascenso, nos ollos, e xa mover tal espírito.